Señor Presidente do Parlamento de Galicia, señor Conselleiro de Cultura, señor Vicepresidente da Deputación, señor Deputado de Cultura, señores e señoras aquí presentes. Benvidos hoxe a esta tarde na que inauguramos a última exposición que abre as súas portas no Museo neste 2024. Fai o número 10 deste ano, un número redondo, para un ano no que, co esforzo de todo o grupo humano que conforma esta institución, creo que conseguimos ofrecer un programa amplo, completo e equilibrado de exposicións temporais. A arte galega internacional, os clásicos contemporáneos e as novas voces creativas, os momentos e personaxes claves da nosa historia, máis ou menos recente, a nosa memoria ancestral emocional e as relacións entre o contemporáneo e o ancestral, todo iso estivo presente no programa expositivo deste ano e creo que temos razón para estar satisfeitos. O colofón deste programa, a exposición que inauguramos hoxe, non podía ser mellor. A Cisclo, en 66 obras, percorre a trayectoria artística da Cisclo Manzano, un nome clave da escultura galega desde os anos 60 do século XX ata hoxe. Un camiño creativo, fecundo e imaginativo de máis de 6 décadas extraendo sentido dos materiais que traballa, fundamentalmente madeira e barro, pero tamén outros como ferro, chumbo ou grafito. A mostra vai nos permitir apreciar as súas diferentes etapas, as temáticas que abordou, desde a protesta social á angustia asistencial, pasando pola figura feminina, a religiosidade ou a admiración polo mestre Mateo ou pola escultura greco-romana, por decir algunhas. Un traballo, como decía, con diferentes materiais, cunha figuración ás veces explícita e outras agochada tras unha apariencia case abstracta, pero sempre baixo a coherencia e o respeto aos materiais. As obras que van ver son, como dixo a Cisclo na presentación de onte aos medios, os seus fillos, aquí reunidos grazas á constancia da comisaria, a nosa compañeira Beatriz de San Ildefonso, conservadora do museo. O propio Cisclo estaba sorprendido de que conseguise xuntar tantas obras, as que en moitos casos el mesmo lle perdera a pista ao longo dos anos. Sei ben que foi un traballo difícil, porque hai aquí pezas prestadas por numerosos coleccionistas particulares, galerías de arte, fundacións, museos e outras institucións e organismos públicos. O meu agradecemento a todos eles que fixeron posible esta mostra e, volvo a decir especialmente tamén a Beatriz polo seu excelente labor desde a concepción da exposición ata a súa completa xestión. A ela, como ao resto do equipo do museo, tanto de exposicións, montaxe e todos os servizos involucrados nela. Agradezo así desde novo a súa presencia e pasolle a palabra ao vicepresidente da Deputación, don Rafael Domínguez. Grazas. Bueno, eu vou ser moi rápido, agradecer primeiro ao conselleiro, o presidente do Parlamento, o diputado de Cultura, estar aquí e tanta xente. O primeiro que hai que dicir é que temos que pedirlle ao presidente da Diputación máis orzamento para ter máis cadeiras, porque, desde logo, o que estamos vendo é que últimamente o museo está en se a encher. E ese é o noso objetivo, que o museo se enche de xente, que veña xente. Neste primeiro ano xa conseguimos ter a exposición máis vista da historia do Museo de Pontevedra, por lo tanto, creo que isto é un continuar. Pero, hoxe, isto se enche por dúas causas. Primeiro, polo traballo da xente do museo, os traballadores do museo, desde a súa dirección hasta o último responsable, todos traballan conjuntamente por dar á cidadanía cada vez máis e máis e máis oportunidades de visualizar a arte contemporánea, arte galega neste caso. Pero, segundo, se isto está enchido, se isto está cheo, é por causa do autor. O autor, Cisclo Manzano, unha referencia indudable non só a nivel galego, sino a nivel nacional e internacional, e, dende logo, lle dicía e lle trasladaba que para nós, para o Museo de Pontevedra, é unha honra ter esta exposición aquí. Por lo tanto, o único que quero dicir é agradecer ao autor a súa disponibilidade, agradecer á comisaria
o seu traballo que foi impecable e, dende logo, todos os que estades aquí, invitarvos a seguir vindo ao museo, a seguir coñecendo o museo con oportunidades tan importantes como vamos a ter, como a transformación de Santa Clara ou no próximo 25 a recuperación desa ansiada Bienal de Pontevedra. Por lo tanto, agradecervos a todos a vosa presencia e vamos a escoitar os que saben, neste caso agora vai vir e vai falar a comisaria de exposición. Moitas gracias. Bueno, en primer lugar, quería agradecer a todas las personas que hicieron posible que pudiese ver las obras de Acisclo dispersas por toda Galicia en colecciones particulares y en colecciones públicas. Sin eso no hubiese sido posible hacer la selección con la que pudimos montar la exposición que verán ustedes dentro de un momento. Una exposición que está compuesta por obras que proceden de museos, de instituciones públicas y de colecciones particulares, representativas de su evolución desde el expresionismo figurativo hasta llegar casi a la abstracción. Acisclo comenzó trabajando la madera, conocedor de la técnica tras haber obtenido el título de tallista en la Escuela de Formación Profesional 12 de Octubre de Orense. Pronto se sintió seducido por la escultura y abandonó su deseo de ser poeta para poder contar historias con la materia en vez de con las palabras. Su escultura, como en su día afirmó Oteiza, nos hace viajar a través de la geografía y a través de la historia del arte. Nos lleva al maestro Mateo, uno de sus grandes referentes, a los contornos ondulados de Henry Moore, pasando por los torsos de Fidias o por las estatuas del período helenístico, referentes que son fruto de su condición de viajero incansable. Desde muy joven visitó Francia, Alemania, Italia, Grecia, Turquía o Egipto. Su obra se fraguó en el importante ambiente cultural que vivía la Atenas de Galicia, como era conocida la ciudad de las Burgas en los años 60, donde Vicente Risco era el referente de las tertulias, del cortijo, del parque o del Bartucho, en el que Acisclo y otros jóvenes artistas de su generación recibieron el magisterio de Risco, que cariñosamente los llamaba os artistiñas. Él les hablaba de la figura de Castelao, de la defensa de la lengua gallega y de su cultura, de la lucha por la libertad y de los movimientos de vanguardia, llegando a proponerles que interviniesen artísticamente en el Tucho, simulando el cabaret Poter de Zúrich. Una idea que llevaron a cabo Acisclo Manzano, Xaime Quesada y José Luis de Dios en 1963, pocos meses después de la muerte de Risco, para rendirle un homenaje. De este modo nació el Grupo Volter, con la intención de renovar el arte gallego, la defensa del galleguismo y el compromiso político con una militante oposición al franquismo. En ese ambiente de inquietudes políticas y artísticas se perfila el primer estilo de Acisclo adscrito a la neofiguración expresionista, que muestra su interés por resaltar de una manera especial los rostros y las manos, transmitiendo profundas emociones a través del gesto. Busca conmover al espectador con la deformación corporal de las figuras para expresar la soledad, la violencia o la angustia, los sentimientos humanos que en muchas ocasiones los potencia cuando agujereando la materia. Muchas de estas primeras esculturas están talladas en vigas de madera procedentes de derribos, en las que aprovecha sus nudos, sus hendiduras, sus curvaturas, mostrando siempre un fuerte respeto a las formas que había creado la naturaleza. Acisclo transmite un mensaje social centrado en el sufrimiento, el grito, la resignación, el dolor que ve en la sociedad, practicando un activismo político comprometido que le indujo a apoyar reivindicaciones y protestas, dejando constancia de ello en su obra, tanto de la represión de la lucha obrera como de la injusticia que percibía en la sociedad. A la madera le fueron sucediendo otros materiales como los metales, el bronce, el aluminio o el plomo, un material que en ocasiones se utiliza como coraza para sus obras de madera, y el barro, que lo acompañó desde sus inicios, esperando pacientemente a convertirse en su material predilecto. Tuvo su primer contacto con el barro en 1958 en la Escuela de Artes y Oficios de Santiago de Compostela. Fue testigo de cómo el cineasta experimental José Valdeomar, en 1961, convertía a Arturo Baltar en un hombre de barro cuando rodaba a Cariño Galaico en Orense. Aprendió el oficio de alfarero con Manuel Carrera, que tenía el taller en el Batán de Tioira y había llegado a trabajar con Picasso, o con Hermesindo Álvarez de la comarca del Niño de Águia, donde a finales de los años 60 modela un relieve en barro que le habían encargado para el edificio de Televés en Santiago de Compostela. Pero no será hasta los años 60 cuando el barro, tanto el gallego como el de Ibiza, se convierta en su material predilecto.
y ello es porque el barro es aquel por el que se siente más a gusto con él, porque es el que le ofrece mayor libertad, porque Acisclo es un artista que siempre dice que nunca trabajó con bocetos. Entonces el barro le proporciona esa inmediatez directa con la materia, en la que intenta crear texturas, la araña deja las huellas de sus dedos. Y en muchas ocasiones, en los barros gallegos, crea volúmenes compactos de formas redondeadas, haciendo una referencia al paisaje de Galicia. Sin embargo, el ibicenco le inspira unos torsos femeninos que le hacen imaginar los restos del arte griego. En Ibiza, a donde viajó en 1968, se sintió atraído no solo por el barro de la isla, sino por la luz del Mediterráneo y por el estimulante ambiente artístico que allí estaba protagonizado por la Galería Carval del Bord, donde él expuso en muchas ocasiones, y por el taller Ibograf, en el que estampó serigrafías que pudo exponer en la Feria Internacional de Arte de Basilea. Por ello, hasta finales de los años 80, Acisclo alterna sus estancias entre Ibiza y Galicia. Su regreso definitivo a Ourense se instala en Viduero, en San Cristóbal de Cea, y supone una nueva etapa, protagonizada por torsos femeninos de formas ondulantes que manifiestan una tendencia a la abstracción. Desde 1986 hace realidad su deseo de acercar el arte al espectador a través de los monumentos públicos que tiene prácticamente por toda Galicia. Y desde finales de los años 90 añade policromía a sus terracotas. Los personajes angustiados de antaño se convierten en ninfas que asoman sus cabezas sobre las aguas de los ríos gallegos, simulados en murales de aluminio, de hierro o de barro refractario, de los que podrán ver varios ejemplos en la exposición. La obra de Acisclo traspasó fronteras, recorrió Europa, viajó a América, pero siempre tuvo su mirada en Galicia, en su historia y en sus tradiciones, tanto de los eremitas que llegaron a la Ribeira Sacra como de los peregrinos que caminan hacia el Pórtico de la Gloria, como lo hace la peregrina de Deza que nos recibe cuando entramos en esta exposición que hoy inauguramos. Muchas gracias. Bueno, eu que non son orador, non son escritor, iba para poeta e acabei sendo escultor. Aquí estou vendo moitos escultores, moitos pintores e moitas autoridades que non os trato como autoridades, senón que os trato como amigos. E todos os amigos todos que acolléndense nas vosas casas as obras que están aquí. Eu que agora vou para 85, recórdame eso que lle fan os que van cumplir anos, 85 anos, que se reúnen a familia toda para felicitar o ano. Hoxe encontro-me con iso, que hoxe me van felicitar os 85 anos de profesión que están aí na sala e todos vos. E só vos quero dar gracias deste escultor chamado Acisclo. Bueno, boa tarde. Saludo as autoridades, o conselleiro, o vicepresidente, o diputado que leva a área de cultura e un pouco vou explicar tamén por o que estou aquí. O outro día estivemos en Ourense nunha entrega dun premio a Coral de Ruada, que era o premio Otero Pedrallo, e Acisclo estuvo falando comigo e me dixo, hai unha exposición en Pontevedra, moi amablemente invitoume dunha forma moi cariñosa que foi dicíndome: si non ves, retiro o saludo. Entonces, así foi, así foi. Entonces, amablemente, pois eu tamén estou aquí hoxe respondendo a esa invitación. Bueno, máis en serio, eu conozco a Acisclo xa fai moitos anos, creo que na época incluso xa de meu pai, que alternaba con eles no Voltaire, moi ben aquí reflexado por a comisaria, e aí conocín a Xaime Quesada, conocín a Acisclo, algún deles dixo que eu había estado no colo deles. É posible, porque naqueles tempos a xente se comportábase de outra maneira. Bueno,
a nosa amistade foi profundizando no tempo e eu teño con Acisclo pois un sentimento xa non só de admiración pola súa obra, sino un sentimento dunha amistade que ven de moi lonxe. Como artista, que vou a decir? Xa a comisaria explicou. Il é, quizá, o último referente dunha xeración extraordinaria que tivemos en Ourense, a xeración dos artistiñas, cando Ourense era considerada a Atenas de Galicia. Entre os escultores, evidentemente, hoxe quedan Manolo Buciños, el e Xosé Cid. Así, por dar unha referencia, hai nos máis novos, como Oro Claro, ademais, pero daquel grupo de artistas xeniales queda Acisclo. Os demais se nos foron indo. Vamos a celebrar dentro de pouco o 17, xa, fai 17 anos, vai facelos, o día 30 de decembro que morreu Xaime Quesada. Fai pouco morreu tamén outro ourensán que formou parte deste grupo de xenialidades que deu a provincia de Ourense, que era Alexandro, o pintor que durante moitos anos estuvo con nós e que despois se foi a Muxía, e, polo tanto, eu hoxe estaba obrigado aquí por dúas cousas. Primeiro, por a relación persoal que teño con Acisclo. Segundo, polo meu compromiso con Ourense e o que representou no seu día para o arte, para a cultura galega, e o compromiso, como moi ben dixo tamén a comisaria, ca nosa lingua, e estaba obrigado. Hai un antes e un despois tamén. En todos estes procesos sempre hai un antes e un despois. Eu recordo que hai unha exposición singular que foi a de Galicia, a que se fixo no Parlamento, Galicia hoxe, Galicia sempre, que marcou un feito diferencial. Esa exposición se fixo para conmemorar, eu penso que eran os 57 anos do Estatuto de Autonomía, ou por aí 57 ou 50. Foi unha exposición que se fixo no Parlamento e aquelo foi algo, dun xeito extraordinario. Aí había obras de Acisclo, de Quesada, sempre se asociou, escoitarédelo moitísimas veces, non hai Acisclo sin Quesada, nin Quesada sin Acisclo, porque eles confluían dunha maneira espectacular. Polo tanto, hoxe quero agradecerlle o seu traballo, que xa non é curto, 85 anos ben levaos, fai pouco ainda superache con enerxía, aí unha intervención quirúrxica que outros ainda andarían ahora ranqueando, pero ti xa estás dándolle aí outra vez a escultura, o sea que é un home, digamos, tamén ainda encima de raza. E quero tamén, por noutro xeito, pois, agradecer, sempre o fago, a xenerosidade, porque desde a responsabilidade que teño agora de presidir o Parlamento, sabedes que temos unha gran colección de arte no Parlamento, posiblemente a mellor colección de arte galego contemporáneo pública, e iso é gracias á generosidade dos artistas. Un é Acisclo, e aquí está hoxe tamén con nós Barreiro, vexo por aí tamén a Silverio, vexo a moita xente que tuveron a xenerosidade de saber que eso era para unha institución tan importante como é o Parlamento e mostraron a súa generosidade. Como a mostraron? Pois facendo que o Parlamento pudera acceder a ter esas obras, vamos a dicirlo para resumilo dun xeito amable, cun precio simbólico, porque se fose realmente por o que custa cada obra deles, nós non seríamos capaces nunca de comprar esas obras, porque o noso presuposto é cativo. Pero aí os artistas, unha vez máis, demostraron o compromiso que teñen con esta terra e o compromiso que teñen tamén coa democracia, porque non podemos esquecernos que o Parlamento é o símbolo da democracia. Por eso, eu lle quero agradecer especialmente a Acisclo que, unha vez máis, sea xeneroso. Non me esquezo de cando estábamos en Ourense
e che pedín que fixeras un entorno amable po hospital. Esa Virxen, que é a Virxen Santa María Nai, ainda sigue hoxe presidindo a entrada do hospital. Aí demostrache tamén que eras un home generoso e comprometido co aqueles que o necesitan máis. Neste caso, os enfermos. Nada máis, moitas gracias a todos e saúde para todos. Bueno, moi boa tarde. Eu non vou a ser tan breve como a Cisclo, pero casi, porque a verdade é que o breve, si vou a Cisclo, creo que demostraches, non fai falta que nos expliques quen eres, nin o que faz, porque creo que todos os que te coñecemos o valoramos, non todos os días. Quero agradecer ao presidente do Parlamento que sempre ten a deferencia de, sendo a segunda autoridade do país, ao final sempre deixa falar o conselleiro, cando el tiña que ser o que pechara este acto. Ademais, se falamos de cultura, a súa implicación, Santalices, presidente, e o teu compromiso coa cultura galega está máis que acreditado, non só coa cultura, sino tamén cos firmes valores do galeguismo, e creo que temos a sorte de ter un presidente realmente comprometido. Só ten un pequeno defecto, que é de Ourense, o resto prácticamente casi o podíamos valorar como que unha gran persona e unha persona moi sensibilizada, moi comprometida ca nosa cultura. O vicepresidente da Diputación, eu falaba antes cando entrábamos neste extraordinario Museo de Pontevedra, non? A veces non é consciente polo habitual, polo normal, de achegarse todos os días polas rúas de Pontevedra, de paseo, ou a esta exposición que cada vez ten máis xente, de valorar o que ten. Un que anda por Galicia, e anda por fora de Galicia, se dá conta da gran fortuna que temos na provincia de Pontevedra. Esta é unha instalación extraordinaria, feita con esforzo de toda unha provincia, dunha institución como a Diputación, que ademais supo ver a importancia deste museo. Eu creo que hai que recoñecelo. O vicepresidente, sendo pontevedrés, ademais, ten unha especial querencia, e o demostra, ademais, como decía el, con esa bienal que vamos a poñer en marcha. Se todo vai ben, a Xunta, por suposto, vicepresidente, tamén estaremos aí apoiando esa bienal que vai a ser unha referencia, e por fin llevamos a devolver a Pontevedra eu creo que un certamen, un evento único, dos máis importantes que se poden celebrar hoxe en día en Galicia. O deputado de Cultura tamén, o amigo Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo Cotobade, e, por suposto, a personal do museo, moitísimas gracias polo voso traballo. Sei que estades facendo un traballo extraordinario, e iso se reflexa tamén no amor e no cariño co que facedes as cousas aquí. A todos que nos acompañades hoxe, eu simplemente estou aquí hoxe por tres motivos. Unha, porque eu estuve presente nesa conversación a Cisclo, en Ourense, o día dos premios Otero Pedrallo, e non só sutilmente lle dixo o presidente que lle retiraba a palabra se non estaba hoxe aquí, sino tamén me encargou a min que avisara o presidente Rueda, o presidente da Xunta. Pero hoxe estaba na conferencia de presidentes en Madrid, valorou, pero evidentemente hoxe tiña que estar en esa reunión importante co presidente do Goberno, e creo que facendo unha labor extraordinaria tamén para defender os intereses de Galicia. En segundo lugar, porque, creo que a Cisclo merece todo o recoñecemento en Galicia. É unha persoa que aos seus só 85 anos sigue tendo unha ilusión e unhas ganas enormes por seguir creando. De feito, non é que este pensando xa nesta exposición, que nos la contará ahora na visita, é que xa está pensando na seguinte. Xa temos un proxecto para facer algo, non o vou anticipar, pero para facer algo relacionado, como ben comentaba a comisaria, vinculado a ese Pórtico da Gloria e o Camiño de Santiago, un proxecto extraordinario no que xa está diseñando. Ten unha capacidade creadora tan grande que ahora, falando dese proxecto, me decía: oye, dame un mes, que en un mes teño a obra feita para poñela ali. Entón, aí, con os seus 85 anos, demostra que sigue estando no mellor momento da súa vida, e a Cisclo, é verdad que non só pola túa obra e pola túa trayectoria, que é incuestionable, sino pola túa persona. Eu quero agradecerche especialmente. Eres un galego dos vos, de verdad, e dos xenerosos, e sempre que se pide a túa colaboración e o teu compromiso, sempre a das multiplicada, e iso é moito de agradecer. E en terceiro lugar, porque é importante que Galicia siga posicionándose no ámbito cultural. Eu creo que debemos de sentirnos especialmente orgullosos como galegos de toda a actividade cultural, de todo o prestixio que transmite a cultura de Galicia ao exterior. E desde logo, hoxe en día, Galicia está nun momento de eclosión, de ebullición cultural, no que persoas como a Cisclo, como Barreiro, que hoxe están aquí, outros moitos dos que estades, son serios referentes de xeracións que veñen detrás empuxando moi fuerte, que queren aprender, que queren coñecer os segredos e os éxitos dos que realmente hoxe son referentes na cultura en Galicia. Eu creo que é importante que todos nos comprometamos, que todos
teñamos, desde logo, esa implicación, por suposto, a administración, como non pode ser de outra maneira, pero tamén a xenerosidade, non, de poder mostrar esa obra, de todos os que facedes posibles que hoxe esta obra se poida ver aquí, porque hai moita obra privada que cedestes de unha forma xenerosa, e moitos estades aquí, dos que sodes propietarios desta obra, que hoxe cededes para esta exposición, entre todos, eu creo que é a forma de que sigamos construindo unha Galicia de futuro, unha Galicia para os de hoxe, para os galegos de hoxe, pero tamén para os galegos de mañán, porque só coñecendo as nosas raíces, a nosa cultura, as nosas tradicións, seremos capaces de transmitir ás xeracións futuras unha cultura, unha lingua, unha forma de ser que eu creo que somos un exemplo para o resto do país e para o resto do mundo. Así que, Cisclo, gracias por poñer ese pequeniño grao de area importante e fundamental para construir unha Galicia mellor. Moitísimas gracias. Podemos pasar para facer unha visita á exposición.